Ainda que é certo que temos avanzado moito, non? E que fomos capaces de ser en máis do 60% das tituladas universitarias, ainda que ocupamos moitos espacios de liderazgo, ainda que nos sentimos poderosas e nos atrevemos a poñer en marcha moitas iniciativas de todo tipo, é certo que no ámbito da economía queda moitos pasos todavía por dar. Por eso, cada vez que veño coworking e sempre hai máis mulleres emprendedoras, alegrome moito, porque eso é o que nos vai a permitir ir acadando 50% de mulleres na economía. Mas hai algo que tamén dicen todos os estudios, é que cada día hai máis mulleres emprendedoras, pero que os proxectos das mulleres emprendedoras triunfan máis. E, polo tanto, esa é unha moi boa noticia. Para nós é un orgullo ter este viveiro de empresas dentro deste polígono que creou a Diputación e que, afortunadamente, sigue medrando e, pouco a pouco, vai se enchendo de actividade económica, pero, dende logo, ter este viveiro como núcleo central de apoio ás persoas emprendedoras, eu creo que é un luxo. Porque todos os proxectos están moi centrados nas persoas, non todos estes proxectos. Son proxectos que buscan o benestar da cidadanía, do conxunto da cidadanía.